que esquece a mobilidade social deste país. Son os orzamentos que non están pensados para quenes están pasando no noso país, que son os homens e mulleres que querendo traballar non o poden facer, a xente que está cada vez máis en marcha da exclusión social, os traballadores que teñen emprego precario e que isto non lle está permitindo levar un soldo digno á casa. A taxa de pobreza laboral que está aumentando a tasas a niveles acelerados no noso país. Xa coñecedes e o anunciaremos a primeira semana de setembro, creo que é, o desenvolvemento dunha iniciativa legislativa popular conjuntamente con a UGT en demanda dunha renda mínima de integración que garantice un mínimo de ingresos a aqueles persoas que, insisto, querendo traballar non poden. Bueno, recapitulando un pouco, temos uns orzamentos con un gasto social que se recorta en termos reais, nun 0,7%. Os empregados públicos e os pensionistas van a seguir perdendo poder adquisitivo, que non favorece para nada o consumo, e vais a investir menos en Galicia. Está claro que menos consumo, menos investimento e un insuficiente gasto público non axudan nin para impulsar o crecemento económico de Galicia, nin moito menos para a creación de emprego de